As xornadas electorais sempre nos deixan dúas caras, a máis seria e a máis cómica. Ninguén se quere perder a posibilidade de elixir o vindeiro alcalde da cidade, aínda que iso supoña ir de resaca despois de saír de festa. Todos queren meter a papeleta na urna, dende os nenos ata os máis maiores, pasando tamén polos políticos acompañados dos seus fillos, senón que llo digan a Ángel Moldes, que non quería que Sebastián, de tan só 5 meses, se perdese este gran día. E xa sabemos que cando hai máis dunha votación na mesma xornada, sempre aparecen as dúbidas de en que urna vai cada papeleta. As dúbidas son normais tamén para os políticos. A alcaldesa de Cambados, Fátima Val, estivo a piques de protagonizar a anécdota do día, cando case mete a das eleccións europeas na urna municipal. O que está claro nesta xornada é que nin a política é cousa de maiores, nin hai nada que che impida votar. Por exemplo, en Boiro, as persoas discapacitadas da asociación Amicos acudiron ás urnas con pictogramas. Iso sí, por se alguén tiña algunha dúbida, en Pontevedra, a Rafaneta e a Vestino ou se quedaron aparcadas no garaxe.